Neste momento, convidamos para tomar posse à mesa o professor convidado da noite, o professor José Gonzalez Monteagudo. O professor José Gonzalez Monteagudo é graduado em Ciências de Educação pela Universidade de Sevilha, tem especialização em formação de professores pela Universidade das Ilhas Baleares, doutorado pela Universidade de Sevilha, realizou estágios de pesquisa, inserções e pós-doutorados em universidades da Europa, América, Ásia e África. É professor titular da Universidade de Sevilha desde 1998, na Faculdade de Ciências da Educação, Departamento de Teoria e História da Educação e Pedagogia Social da Universidade de Sevilha. Orientou teses e dissertações na Universidade de Sevilha e em outras, por onde atuou. O professor tem um currículo vasto e diversificado, conta com inúmeras publicações de artigos em periódicos, livros, capítulos de livros e outras modalidades. Professor, seja muito bem-vindo ao nosso parque. Palavra sua. Obrigado. Vou tomar o microfone. Veamos si esto va. Bueno, he pedido autorización para deixar a máscara. Na minha instituição em Sevilha, quarta-feira da semana última, tem cambiado as políticas e já não temos obrigação da mascarilha. Nas aulas com os estudantes estamos sem mascarilha, mas em bancas de doutorado, de mestrado, todos temos a mascarilha, como uma atitude um pouco diferente. Desculpas pelo meu brasileiro português, aprendido com os colegas, as colegas, nos corredores das faculdades, nos bares perto das instituições universitárias de diferentes cidades do Brasil e de Portugal. Não tenho feito um curso de português, mas gosto das línguas, gosto de estudar um pouco para progredir na vossa bela língua. Então, a fala era apresentar um pouco algumas ideias de educação intercultural com este apelido, com esse foco de criticidade, de reflexividade, de construir pensamento em torno à educação intercultural e universo de termos e de práticas, de discursos que estão em torno a esta dimensão da educação intercultural. E para começar, desejava, agora são 8:05, para ter em conta o tempo, desejava apresentar de maneira muito breve o meu itinerário. Migrante intra-regional no sul de Espanha, na região de Andaluzia, deslocamento de uma muito pequena cidade, a Sevilha, que é a capital da região, e depois estudos de pedagogia, começando justamente no momento que o ditador general Franco morreu nos anos 75. Era o momento de começar os meus estudos de pré-grado. Tenho sido professor do ensino elementar e secundário durante 8 anos e depois, do ano 90 em adiante, professor na Faculdade de Educação, já são 32 anos, mas 8, 40, mas minha autopercepção é que tenho 20 anos menos que
que o dice o pasaporte a niño carnet de identidade, non? Esta é unha enfermedade como outras, nós temos persoas de saúde que tal vez temos que acudir para resolver esa cuestión, ¿no? de sentir que uno está en una edad diversa de esa que é oficial, cronológica, real, objetiva das nosas vidas. Esto pode acontecer no sentido de retroceder no tempo ou de ter 40 anos e decir eu ya non posso aprender linguas, ya non sou ya noísta. Então, depois ten feito o doutorado con pesquisa etnobiográfica, etnonarrativa biográfica, e depois unha experiencia internacional, sobre todo nos últimos 20 anos, de parcerías, de colaboración, de trocas con colegas de un pouco de diversos ámbitos. Desellaba situar, posicionar a fala a partir do contexto español, que é o contexto que conozco mellor, en el cual vou a desenvolver actividades prácticas e teóricas en relación con a educación intercultural. Vocês coñecen España dentro da Unión Europea desde ya máis de tres décadas, en torno a ese tempo, 36 anos. É un país desenvolvido da Europa, da Unión Europea, con as súas seus problemas, etc. Então, regións, 17 regións, que ten unha parte importante de capacidade de políticas educativas e sociais en diversos ámbitos. Então, eu sou de Sevilla, na región do sur, Andalucía, que é unha das regións máis pobres de toda a Unión Europea. Mas estos son sempre termos relativos. Pobres en relación con que criterios ou con que outras regións do mundo global, non? Para ser 47 millóns e medio de habitantes, temos agora en torno al 12% de población da origen extranjeira. Esto implica población dos países, entre aspas, ricos da Unión Europea, que ten con letras máis salientadas, Reino Unido, Alemania, Francia, Italia, mas sobre todo inmigrantes da origen extranjeiro de países de migración económica ou refugiados ou similares, ¿no? Marocco, Romania, Colombia, Venezuela, China, Ecuador, Honduras, son os países onde temos al menos 100.000 persoas presentes. En o caso de Marrocos e Romania, só entre estos dois países son 1,5 millón de persoas que residen en España, traballan en España. Tamén temos unha mobilidade interna moito forte das zonas rurais, migrações intranacionais, que plantea un problema do vaciamento do campo, das zonas rurais. Agora temos tamén políticas para acompañar estes procesos de evitar esta despoblación. Eu uso, se non encontro o termo, invento unha mediación lingüística entre español, portugués ou italiano, e espero ser comprendido. O objetivo das linguas, ¿no? A comunicación é a comprensión recíproca, non só unha produción técnicamente impecable desde un punto de vista lingüístico ou performativo. Temos, en termos de situar só algunhas indicações, ¿no? Depois o PowerPoint pode ser distribuído e vocês ten aí unha referencia máis completa das coisas, ¿no? Dos conteúdos. Temos unha renta ya per cápita elevada en relación con a población mundial.
un salario, por exemplo, mínimo por mes de 5.650 reais para 12 pagas por ano, ten subido nos últimos meses de maneira significativa. Pensado dos gobernos, as políticas, as prioridades dos orzamentos do goberno central, isto ten subido nos últimos tempos. Temos moitas diferencias e inequalidades entre regións. A España do norte e do leste é máis rica que a España do sur e do oeste. Temos políticas sociais en termos de direitos das mulleres, de direitos sociais e políticas, por exemplo, divorcio ano 31, só 3 anos depois da Constitución Democrática, aborto o 85, casamento entre persoas do mismo sexo 2005, terceiro país do mundo. Non veño a vender un país ideal, un país mágico, ¿no? Mas son algunhas referencias. Terceiro país a ser aprobado o casamento entre persoas do mesmo sexo, e temos aprobado a eutanasia o ano pasado. Mas temos problemas que ten relación con os contextos educativos, o abandono escolar, evasado escolar, é alta, é a máis grande entre os países máis poboados da Unión Europea. Só Malta, que é un pequeno país, unha isla pequena, ten unha evasao escolar máis alta. Então temos moitos problemas en ese sentido. Tamén o cambio a unha escola, en unha sociedade, unha universidade onde as mulleres ten un protagonismo máis importante, se identifica facilmente só con un dato moito evidente. Por exemplo, na miña institución, 70.000 estudantes, só na miña facultade de educación temos 4.500 estudantes. Então, o último curso académico con estadísticas, os graduados por género por sexo eran 41% homens, 59% mulheres. Isto é o output, a saída do sistema universitario de pregrado. Na entrada, no input, temos 54% de mulheres, 46% de homens. É un dato para dizer algo en relación con o cambio a unha perspectiva menos patriarcal, menos centrada no dominio masculino das institucións. Vou a pasar máis nas slides. Vocês ten un pouco unha referencia moito breve ao período histórico da Guerra Civil Española, a dictadura do general Franco, a morte do general Franco no 75 e a transición para o período democrático que comeza con a Constitución do 78, unha Constitución do Estado monárquico, mas que consagra direitos fundamentais equivalentes ás democracias occidentais modernas ou liberais modernas. Pronto o divorcio, o aborto, máis mulleres no mercado de traballo, crecimento de todas estas etapas educativas, da educación dos adultos, educación dos maiores, dos seniors, con esta Constitución Democrática. Temos tamén unha modernización das ideas, das prácticas educativas nas escolas, no sistema educativo formal, na educación de adultos participativa, comunitaria, social.
a influencia de Paulo Freire ten sido moito relevante e continúa a ser de maneira minoritaria, mas moito relevante para as prácticas participativas progresistas na engasao social e comunitaria. E tamén unha mudanza demográfica moito importante. Na ditadura somos un país de migração, moitos españois deixan a súa rellao para morar en França, en Suíza, en Alemania, etc. E depois do período democrático con o desenvolvimento económico e a integración no euro na Unión Europea, então temos un movimento inverso de unha inmigración moito forte, que ten sido reducida con a crise económica financiera de 2008, mas que comeza a crecer nos últimos anos. Então, vou a ir directamente a dizer algunas coisas já en relación con os contextos da migración e implicações en termos de educación intercultural, como estaba indicado no título da fala. Unha perspectiva, necesitamos esta abordaje interdisciplinar do vosso programa de posgraduación é moito interesante, moito pertinente e relevante en relación con estes comentarios que vou a facer. Unha perspectiva complexa, comparativa, crítica, no eurocéntrica, decolonial, superadora das abordagens baseados nos déficits, nas visões erradas ou incompletas ou fragmentarias dos grupos vulneráveis ou que ten en situações de desigualdade. É un perigo, é unha tentación, é un perigo, é unha práctica tamén institucional e da pesquisa en moitos casos. Todo eso en un contexto de migración, de diversidade cultural, de contextos de globalización, de modernización, de digitalización, que a pandemia ten radicalizado e aprofundado durante os últimos 2 anos, en tendencias que ya estaban aí, que estaban no horizonte, pero que tense acelerado de unha maneira moito forte. Colocar estas cuestións en ambientes, en contextos educativos, mas sen esquecer a vida comunitaria, a vida social, o territorio, que é outra dos cuestións que están no vosso programa, a construção, a produção do território e do espaço, como construímos, compartilhamos, competimos nesse espaço geográfico, físico, objetivo, nesse espaço social, simbólico, comunitario, comunicativo. E combinando sempre esta perspectiva que está mesmo na indicación geral dos objetivos do vosso programa, encontramos unha indicación sobre a relación entre a pensar as perspectivas globais e locais. Aquí vocês ten algunhas ideas, datos. 5,5 millones de persoas da origen estrangeiro, la mayor parte migrantes económicos ou refugiados, que en torno al 12-11,5% da população. É unha sociedade já máis diversa, sobretudo nas grandes cidades e nas regiões onde o emprego ten máis posibilidades, que é onde os migrantes se concentran, ¿no? Tamén a nivel global, mundial, parece que temos migrantes por todos lados, que é un problema, etc. Mas, de facto, son 3% da população mundial aproximadamente. Según a definición de Naciones Unidas, que define a persoa migrante como aquela que ten morado
al menos un ano en continuidade en un país diferente do seu país da origen. Esta é a definición, temos moitas, mas esta é objetiva, esta vai incluir a migración económica, refugiados de todo tipo, vai incluir tamén a migración de populações que non son vulneráveis, do mundo do empreendimiento, das grandes compañías globalizadas internacionais. Vai incluir tamén as mobilidades académicas. Frank, você tem pasado 6 meses en España, ainda non ten o calificativo de emigrante, porque eran 12 meses en continuidade. Para facer esa experiencia en un país nesa continuidade, mas está no proceso. Todos somos migrantes en unha ou outra maneira. Vou a pasar, temos nas slides, nas diapositivas, temos algunos testimonios de participantes en rodas de conversa, en entrevistas, en pesquisa, en formación asao que temos desenvolvido. Aquí temos un menor de idade de origen de Marroco que falaba de as expectativas nos casos dos menores extranjeros desacompañados, que en español dicemos MENAs, e que é uno dos objetivos direitos das, al menos en España, das novas extremas direitas neofascistas ou posfascistas ou neoconservadoras ou conservadoras. Uno dos objetivos, al menos de Vox, partido político que ten actualmente 12% dos votos populares en España, é uno dos objetivos nos acordos políticos que tentan establecer, sempre acondizado no ayudar, no dar soporto a os menores desacompañados, entre outros. Aquí vemos as persoas con as malas no tempo do franquismo, da dictadura de Franco, para ir en França a limpar casas, etc. Millóns de persoas, diz un pesquisador español, están deixando seus lugares da origen e procurando novos horizontes. Isto tive como unha de súas consecuencias o surgimento de sociedades multiculturais. Denos a oportunidade de coñecer outras, embora para algunhas voces conservadoras parece que esta situación aumentou o risco de perder a identidade e a posibilidade de non sermos capaces de preservar nosas costumes e tradições en comparación con as persoas de outras culturas. Este é un discurso transversal do neoconservadorismo globalizado contemporáneo e que ten estado moito presente na campaña recente de Marine Le Pen en França, que ten tido 41% dos votos nas eleccións a presidente da República domingo ontem en França. Esta idea de que é un risco porque perdemos unha supuesta esencia histórica, cultural, identitaria, que parece que ten sido sempre a mesma, que non ten mudado e que debe conservarse desa maneira, que é unha maneira imaginada, unha maneira construída, ¿no? Discursivamente. Vou presentar tres abordagens, tres perspectivas, além da exclusão, da rejeição dos processos migratórios, pero já com uma certa perspectiva de acolhimento, três perspectivas, três discursos, três práticas que são muito complexas e que é uma forma de resumir um mapa que é muito mais diverso, não? Uma primeira abordagem é o assimilacionismo, é dizer, a ideia de que as pessoas chegam e devem assimilar-se às populações originárias do país de acolhida, não? Então,
asimilacionismo, ele considera a diversidade un problema, un obstáculo, mas aceita isto, non? Por razóns económicas ou de outro tipo, mas finalmente é un problema. E como resolvemos este problema? Lo resolvemos anulando as diferencias, esquecendo as diferencias, esqueça a súa cultura para se integrar. É un pouco o discurso. E finalmente a diferencia cultural é comprendida como un déficit que temos que cuidar, que curar con este esquecimento para aprender a lingua e limitarse a adoptar a identidade do país da acollida. No caso tamén imaginado de que temos unha identidade que é global dese país en un senso determinado, non? Cuando é máis complexo debemos usar máis o plural nesos casos. O multiculturalismo, podemos dizer, as versoes máis fortes do multiculturalismo no sentido do multiculturalismo identitario, podemos dizer, porque o termo multiculturalismo é ambiguo e, sobre todo, nos países anglosaxones ten versoes máis abertas do que vou a indicar a continuación. O multiculturalismo é definido como que ten base na prioridade dada ao grupo al cual se pertence. A espacialización no senso de distribución geográfica nas cidades de espazos non compartillados, de espazos distribuídos para cada unha das culturas ou dos países que van a partillar un espazo físico, geográfico nas cidades e non ter moitas relações con outros sectores geográficos onde fican outras comunidades estranxeiras. Tamén ten o recoñecimento do relativismo cultural e un recoñecimento expresado das diferenzas no espazo público. Está permitido este recoñecimento no espazo público, mas finalmente estas comunidades estranxeiras fican isoladas unas de outras con un certo relativo direito a manifestar a súa propia identidade. Finalmente, podemos dizer unha interculturalidade aberta, tolerante, democrática, inclusive basada en unha idea de cidadanía cosmopolita, universal, que ten unha relación moito forte con un multiculturalismo máis aberto, máis reflexivo, máis cuestionador de esas identidades culturais independentes dos diferentes países ou culturas. Entón, esta interculturalidade ten unha base no respeito, na igualdade, na tolerancia, no recoñecimento do pluralismo cultural. Este pluralismo cultural significa algo máis que o recoñecimento das diferencias identitarias de cada país, mas tentar de facer un diálogo, de superar os conflictos, de entrar en un espazo público, de compartillar e tamén de cuestionar cuando as comunidades culturais ten que receber críticas porque non respeitan os dereitos humanos, e isto ten unha implicación moito forte para dois grupos principalmente, as mulleres e os menores de idade, as crianças, onde certas culturas establecen diferenzas non argumentadas, non justificadas, que son un ataque frontal aos dereitos humanos. Entón, aquí a identidade de cada cultura é respeitada, mas tentase de alcanzar unha sociedade plural con cohesão, unha sociedade democrática que respeita esos direitos humanos básicos. E a igualdade de género é unha delas que é irrenunciável e que plantea un
problema forte para algunas comunidades ou para algúns grupos conservadores dentro de comunidades culturais específicas. E particularmente nos últimos anos no contexto español de comunidades do mundo árabe-musulmano con tradições ou con prácticas onde a diferenza entre mulleres e homens é moito forte. E aínda escutamos a persoas de nivel educativo alto da origen de Marrocos dizer que o facto que o Código Civil de Marrocos establecía unha diferenza nas leyes da herenza de homens e mulleres non era unha diferenza real entre homens e mulleres, sino máis unha necesidade porque o papel, o rol do home é diverso da muller e, por tanto, entre os irmãos o primogénito ten máis dereito a heredar en relación con os outros, ou en concreto os homens en relación con as mulleres. Non sei se me explico, me sé explicar mejor en español un poquito, un bocadillo. Bien, bueno, la experiencia del proceso migratorio é moito interesante, que pode ser tamén de migrações entre aspas, ¿no? Como indica Naciones Unidas, de tempos prolongados, movilidades académicas, 15 días en Argentina o en México o en Estados Unidos, etc., ¿no? En países diversos. Unha maior autoconscientización da propia identidade en esa relación con outras culturas, outras persoas, direita, temos este autocuestionamento. Nos obriga a refletir, a cuestionar, a negociar. E tamén experimentamos unha perda dos cuadros de referencia da vida cotidiana. Tamén isto ten un efecto desestabilizador que é moito interesante en termos de desenvolvimento persoal, de desenvolvimento educativo, de maduración e tamén de desenvolvimento da empatía intercultural e da comprensión intercultural das diversidades humanas, dos grupos e das persoas. Unha sensibilización tamén para a validade de criterios culturais de outros países ou de outras culturas. Bueno, aquí algunos rasgos sobre o perfil dos migrantes. Temos recibido en Europa solo no ano 2016 33.000 crianzas menores de idade non acompañados, particularmente nos países da Europa mediterránea, especialmente en Grecia, Italia, España. A maior parte desos 33.000 non acompañados. Actualmente son las leyes indican que son os estados que reciben estos menas que deben se ocupar de todo até a maioría de idade destas persoas. Então, planteia un problema moito forte en termos de como deben ser desenvolvidas políticas para acompañar esos procesos. En relación tamén con os dereitos internacionais dos menores de idade, etc. Temos non vou a falar moito, ya ten feito unha referencia, mas desellaba dizer que dentro de Europa temos, eu non falo de Brasil, non falo do contexto concreto que é o vosso contexto, mas vou falar de Europa. Esta virada neoconservadora en algunos países de Europa, nos quais estas novas extremas direitas ten unha presencia política, electoral ou social moito forte, é uno dos rasgos
máis novedosos dos últimos anos no contexto europeo. En Hungría, en Polonia, en Italia, en Francia. Eso que chama o primeiro ministro de Hungría, Viktor Orbán, a democracia iliberal, no liberal. Ele distingue a democracia liberal, que non é auténtica democracia, e a democracia iliberal, que non é liberal, ma que é democracia, e tenta de dizer que esta democracia iliberal ten un fundamento cristiano, por tanto rejeita laicismo ou políticas de pluralidade religiosa ou cultural, rejeita a inmigración e rejeita leis que considera que van contra tradições importantes de ese neoconservadurismo político. Entao rejeita políticas de género, de igualdade de género, rejeita leyes que considera que están contra as tradições cristianas, en unha releitura moito conservadora, ¿no? Que rejeita moitas das ideas. Rejeita al Papa Francisco porque considera que é un comunista, un izquierdista, ¿no? As mesmas cousas que decían durante o golpe de Estado, el coup d'État aquí de Paulo Freire, ¿no? No proceso militar, das entrevistas, etc., que están agora nas últimas biografías sobre Paulo Freire. É a mesma ideia de descalificar ideas de outros, diciendo que están vinculados a unha determinada conceizao política que se intenta rejeitar. Entao, esto plantea desde un punto de vista das políticas sociais en geral, ¿no? Particularmente sobre inclusión social e particularmente sobre educación intercultural, moitos problemas. Antidiversidade, xenófobos, anti-inmigrantes, excludentes e con unha visão completamente tradicional de como deben se desenvolverse en sociedades democráticas. Vou avanzar un pouco para entrar en dimensões máis específicas sobre as escolas. Agora son quasi 35, 40, 37 minutos da miña fala. Vou a falar unha hora, é a indicación que ten recibido. Eu gosto de seguir as indicações recibidas fora da miña casa. Tamén na miña casa, ¿no? Eso é outra historia. Os estudantes inmigrantes non son unha categoría homogénea, son unha pluralidade de grupos, de persoas con contextos diversos, con perfis diversos. Entón, esta é a primeira tentación, superar a idea de considerar isto como un grupo homogéneo, ¿no? Ir além de este labeling, este etiquetaje dos grupos como homogéneos. Entón, con persoas e con grupos que ten necesidades particulares e realidades particulares. Algunos de esos MENAs, inmigrantes menores no desacompañados, algunos llegan a España e falan 3, 4 linguas. Llegan de Marrocos, falan árabe, falan francés, falan un bocadinho de español que ten aprendido na televisión, con as series, con La Casa de Papel, con no sé qué. Bien. E algunos tal vez aprenderon algo de inglés ou de unha outra lingua ou de bereber. Entón, dicemos, o déficit, non coñecen, son inmaduros,
e tal vez están de frente a un profesor andaluz que solo fala español e que non coñece mesmo o inglés. E temos o atrevimento de dizer que as crianzas, os adolescentes desacompañados non ten unha riqueza educativa cando ás veces, non sempre, vemos estos persoas que falan 3 lenguas de maneira moito competente. E tamén pode acontecer se chegan de Rumanía ou de outros contextos. Pero experimentan unha serie de dificultades en relación con a vulnerabilidade social en geral que ten padecido e con non asistir de maneira continuada na escola no país da origen, etc. Entón, ás veces non coñecen o idioma, iso é unha dificultade. Tiveran unha entrada tardía no sistema educativo do país da origen. Isto ocasiona que cando chegan non ten o nivel pertinente ou deseável en relación con a idade cronológica. E ás veces son situados en algún curso anterior para fortalecer, fornecer recursos para favorecer o progreso académico escolar. Tamén non está clara a imagen, porque ten feito unha tradução de español ou de inglés ao portugués e ás veces non está editada a cualidade da diapositiva. Ten ás veces un problema entre dar continuidade entre a cultura da origen, a cultura da familia e a cultura da escola, que ás veces son contradictorias, sobre todo cando as desigualdades están na casa e no ensino secundario están aprendendo que é necesario combatir esas desigualdades, mas a casa están con esas desigualdades, non só en populación inmigrante, tamén en populación española, pero aquí falamos un pouco da perspectiva dos inmigrantes. Ás veces poden ter unha rellexao por parte dos compañeiros nativos nas turmas das escolas, ás veces unha situación jurídica problemática da familia, se non ten documentos, non ten papéis, ou das menas en función do seu proceso. É unha falta de interés das familias hacia a educación que ten raíces no nivel educativo baixo de moitas das populações inmigrantes da origen estrangeira. Como podemos dizer alguma coisa sobre o traballo dos profesionais que actúan nesa área, que poden ser profesores das escolas, mediadores, sobre todo mediadoras interculturais, que é unha nova, entre aspas, profesión que já ten máis tradición en França, por exemplo, e que ten comezado máis recentemente en España, sobre todo 15 anos e así, as mediadoras culturais, interculturais como unha figura profesional e non só voluntarios de asociacións do terceiro sector. Traballadores sociais, persoal técnico dos municipios, programas de inclusão de todo tipo, non? Aquí actúan profesionais do campo da psicología, da sociología, da educación, da pedagogía, da antropología. Como podemos favorecer conciencia e comprensión das historias de vida dos migrantes e das súas comunidades? Isto implica coñecer mellor estas comunidades en un diálogo para identificar desde as voces e as perspectivas destas comunidades quais son súas realidades, súas necesidades. Isto debería reducir preconceitos, etnocentrismo, discriminación, intolerancia. A evolución da atención á inmigración, como en outros términos, como na diversidade funcional e a discapacidade de todo tipo, ten pasado por diversas fases, non? Desde unha etapa de exclusión
unha etapa de segregación, unha etapa de integración e agora preferimos dizer unha etapa de inclusão, que significa unha actitude positiva das institucións educacionais para responder á diversidade, e isto implica un autocuestionamento das populações nativas para se educar tamén en un modo intercultural, e non só para facer programas de intervención con objetivo de intervenir con populações inmigrantes. É un movimento onde todas estamos implicadas nese proceso. Por eso a educación intercultural debe ser unha educación de cualidade para responder á diversidade comprendida como unha oportunidade de enriquecimento. O respeito e depois incluendo todos os estudantes, toda a comunidade, tamén as familias españolas deben se educar en esta dimensão intercultural, non é para os extranjeros. Isto é un pouco o cambio de paradigma nos últimos anos e as tendenzas que son máis recoñecidas. Moitas veces a lógica das escolas é unha lógica aínda baseada en transmisión de conteúdos principalmente da cultura occidental. Isto, sobre todo, desde un punto de vista disciplinar no ensino secundario, temos necesidade de revisar todo eso. Por exemplo, en España temos a comunidade original máis discriminada, con máis desigualdade, son os ciganos, que son un pouco menos de 1 millón de persoas en España, 2,5% da populación total española. Entón, non temos quasi nada nos libros de texto, nos programas curriculares, na formación universitaria até 4 ou 5 anos non teníamos quasi nada de isto para salientar a riqueza e a diversidade deste grupo español, tradicionalmente español, desde 5 séculos anos. Está superando estas ideas. Non vou a falar moito de colonialidade, de falsborda, do programa de colonialidade, de unha riqueza enorme, ¿no? Da filosofía da liberación de Dussel, etc., da pedagogía que gosto moito da pedagogía de Paulo Freire, das abordagens desta perspectiva, ¿no? de liberación e emancipación, mas evidentemente isto implica un cuestionamento do eurocentrismo, do patriarcado, do colonialismo, do neocolonialismo cultural, militar, político, económico, etc. E tamén das prácticas similares que son feitas nos países tradicionalmente que foron dominados pelas grandes potencias do capitalismo europeo, noramericano, etc., tamén como no interior dos países menos desenvolvidos, tradicionalmente menos desenvolvidos económicamente, temos élites políticas, económicas, mediáticas, culturais, que favorecen un discurso no interior desos países de unha verticalidade onde poden ser identificados algúns desos procesos nas súas maneiras de proceder, de actuar, de justificar, de legitimar as coisas. É un tema que para facer un seminario, para falar con máis tranquilidade, non? Necesitamos revisar os proxectos educacionais globais das escolas e particularmente os proxectos curriculares para redefinir e ampliar estas perspectivas da diversidade cultural intercultural. Isto é de un grupo de discusión, unha roda de conversa que temos desenvolvida en un proxecto europeo onde tentamos de
coñecer as perspectivas dos profesores do ensino secundario e do persoal directivo e técnico das escolas, e depois, en un segundo momento, temos feito a mesma coisa con as familias inmigrantes, asociações e o terceiro sector, para tentar de establecer alguna continuidade, algúns pontes entre as perspectivas fora das escolas e dos profesionais das escolas. Esta era unha directora de unha escola secundaria en Sevilla, na miña cidade, unha grande escola que ten, vocês ven, 27 nacionalidades. Aquí no centro temos 27 nacionalidades. Temos africanos, magrebinos, egipcianos, ucranianos, rusos, alemães, filipinos, etc. Você pode vivir con 27 nacionalidades e todas elas son unha soa. Que non é la española e non importa de onde somos, ¿no? Todos se respetan unos a outros. Tornar visible que isto pode ser feito é unha cousa importante. Non todas as escolas son desta dimensión, desta perspectiva, mas cando temos equipes que traballan juntos con a comunidade, con o territorio, construyendo educación e cidadanía, poden ser feitas moitas cousas positivas dentro de as limitações lógicas dos sistemas educativos formais, das políticas, das orientações técnicas e curriculares das regións do país. Vou a pasar un pouco para avanzar a dizer alguna coisa breve nos últimos minutos sobre, vou avanzar rapidamente, ¿no? Aquí, interculturalidade implica, leo en español, reconocimiento mutuo, comunicación afectiva. No hemos hablado de la educación emocional, ¿no? Antes hablaba el prorector de los problemas de salud mental con la pandemia, ¿no? La educación emocional, el apoyo afectivo emocional, la comunicación afectiva, se ha revelado una dimensión imprescindible de los procesos tanto escolares como de intervención en políticas fuera de las escuelas, políticas de todo tipo, ¿no? El diálogo y el debate, la convivencia social, no solo en los espacios escolares, sino fuera de ellos, la confianza, el intercambio y el reconocimiento de los saberes y de las experiencias de los diferentes grupos y de las diferentes comunidades. Como veréis, me estoy tomando un descanso lingüístico. Cooperación y convivencia. Y consenso, la búsqueda del consenso, el intento de superar el conflicto, la mediación, la negociación, para intentar resolver las dificultades y los problemas. Y, por supuesto, el aprendizaje unos de otros. Muy bien, quería en esta última parte hablar un poquito de las universidades como espacios que pueden favorecer la interculturalidad. A ver si llego a... Aquí tenéis una parte sobre desafíos para los profesionales que voy a pasar junto a... Intencionadamente el PowerPoint tenía bastantes cuestiones para indicar sin necesidad de desarrollarla por completo. Aquí hemos llegado, ¿no? Dizer alguna coisa sobre interculturalidade e cidadanía que ten penso unha relación moito forte con os vosos grupos de pesquisa e con o programa PPI e o vosso PPI. Solo indicar un pouco algunhas líneas para non agotar o tempo que teño ainda unos minutos. Temos visoes diversas, conflictivas ou conflictantes, non sei ben como se dice, sobre os papéis, as funções das universidades. Universidades humanistas,
clásicas ou máis recentes de tipo humanista, formativo, ¿no? Esa idea da Bildung, a Bildung como formación integral, ¿no? Desenvolvimento pessoal, etc. Universidades como contexto sobre todo académico, como contexto de pesquisa, como extensao social, comunitaria, territorial, como desenvolvimento profesional técnico, como ponte para a empregabilidade e a inserción no mercado de traballo. Son preguntas entre interrogantes. Encontrar pontes, mediações, diálogos é necesario entre estas dimensões. Temos que escutar máis uns e outras perspectivas para identificar posibles pontes entre esas perspectivas ou visões tan diversas. Sin renunciar, por supuesto, a dimensión social inclusiva das universidades. No meu país temos pasado en un período de 30 anos de unha universidade de 150.000 estudantes a unha universidade de 10 veces esta populación estudiantil. Cuando a populación ten crecido, mas non en esa dimensión, ten crecido de maneira moito relativa, non é significativo, ¿no? Entón, esta universidade inclusiva plantea un problema. Non te he falado moito sobre epistemologia, etc. Ten mencionado aquí, ten sido mencionado Edgar Morin, etc. ¿no? Reivindicamos unha ecologia do coñecimento. Isto significa abrir a concesión do coñecimento para integrar e incorporar diversidades de experiencias e de saberes que tradicionalmente ten sido reyeitados na academia porque non eran científicos, non cumplían, non tenían as condições da pesquisa científica comprendida como un proceso formal dos profesionais e dos expertos pesquisadores, etc. ¿no? Con un criterio moito pragmático, recoñecer esa diversidade epistémica. E isto no campo intercultural é moito importante porque é abrir as linguas diversas das populações migrantes, as experiencias, as prácticas comunicativas diversas e aprender destas trocas. Temos tamén unha necesidade de perspectivas reflexivas, críticas, cuestionadoras, decoloniais, é de eso que chamamos agora de injustiza, justiza epistémica. Ten algunhas referencias do programa de colonialidade de Quijano, Miñolo, Maldonado, Catherine Walsh, tantos e tantas que ten contribuído neste campo, ¿no? O racismo, eurocentrismo, epistémico, occidentalizado, etc. ¿no? As abordagens interculturais son importantes. En México, eu conozco máis as experiencias de México, máis de outros lugares tamén. Nas universidades para os povos indígenas, que é tamén un desafío importante, non temos celebrado o Día dos Povos Indígenas algúns días xa, tamén é importante. O interculturalismo crítico, dialógico, é unha perspectiva relevante para nos situarnos en relación á diversidade cultural, social, étnica e identidade. Non é asimilacionismo integrador superficial, non é un multiculturalismo identitario ou restrito. Isto é para voltar sobre as ideas iniciais de superar asimilacionismo e superar multiculturalismo identitario. Aquí algunhas dimensións interculturales ten indicado aquí na listado da multiculturalidade tamén para os gestores das políticas universitarias, para as parcerías con o territorio, etc. Como podemos pensar a responsabilidade social da universidade en relación con a diversidade intercultural, acceso a apoio persoal, académico e social,
ofertas curriculares mutáveis, diversificadas, desafiadoras, cuestionadoras, produção de coñecimento en grupos de pesquisa, na posgraduación, na pesquisa colaborativa e cooperativa, diálogos de coñecimento, justicia epistémica, pesquisa e políticas de posgraduación. Con esto penso que podemos ya concluir a fala, resumindo un pouco. A idea era complexizar a educación intercultural e as migrações para las situar en contextos de, retomando as palabras das persoas que ten precedido na fala, a complexidade, as incertezas que vivemos, e proyectar isto tamén en relación con os grandes eixos temáticos dos vosos grupos de pesquisa, do programa de posgraduación e das diversas dimensões que ten o voso programa. Moito obrigado e desculpas pelo mío portugués que está en progreso.